Benvidos á Corte do Director. Hoxe imos a falar de Megalodón, unha novela que pretendía ser a mellor mistura entre Parque Xurásico e Tiburón, unha adaptación ao cine no ano 2018 usando a Jason Statham como o principal reclamo desta película. Ahí está el tiburón, ahí está el tiburón, se la llevó el tiburón, el tiburón. A novela comeza con un profesor dando unha charla con un PowerPoint no que un megalodón se come a un tiranosaurio rex. Algo que lido pode ser moi interesante, pero que posto nunha pantalla ver a un profesor dando unha charla non é a mellor forma de comezar unha película. Tamén se nos explica moito mellor iso das capas abisais e que capas hai e como é que hai moita presión alo abaixo e que as criaturas son cegas. Bueno, temas, supoño que reais en torno á bioloxía e capas abisais que non estiven buscando bibliografía para saber se son reais, pero como se che mostra con un vocabulario bastante técnico e serio, pois, ciencia ficción real. O oceano está repleto de criaturas medonhas, mas nenhuma ataca sua presa com mais fúria do que o tubarão alga marinha. A batalha logo termina. Tamén ten conversacións de datos científicos como son: o megalodón pode detectar o campo eléctrico creado por o latido dun corazón dunha presa e os seus movimentos a centos de kilómetros de distancia. Podería estar aquí onde este barco e notar un apacible baño nas praias de Guam, algo que despois retoman porque mandan o tiburón a comer xente que se está bañando. Pero quizáis o que máis me gusta do libro é cando nos narra como a presencia deste megalodón cambiaría o sistema ecolóxico no que está presente e cito textualmente: cando se acostuma ao sabor das baleas de sangue quente, entrará nun frenesí asesino. Podría causar que os cetáceos fixesen unha estampida, por así dicilo. Cambios nos patróns migratorios dos animais, quedando afectadas toda a cadea alimentaria marina e afectando a industria pesqueira dunha nación marítima como é Xapón. A adaptación ao cine reduce en gran cantidade estes datos científicos porque senón sería un puto documental aburrido. O libro, ademais, pretende construir moito mellor os personaxes, dándonos, pois, un Jason está tan traumado polo que da película e narrado ao principio do libro e como eso lle leva a ter unha claustrofobia enorme e non poder coller submarinos. Tamén nos presenta moito máis elaborado o personaxe femenino en contraposición, esa muller asiática, filla do investigador asiático, si estou dicindo moito asiático, pero que non me acordo dos nomes, ni me resultaron trascendentes. É un dos erros, tanto da película como do libro, que nos presentan arquetipos e os seus nomes non son molones, entonces te quedas co arquetipo de señor investigador. Creo que tampouco li nada en torno á relación de amor entre o personaxe de Statham e a investigadora asiática, pero tampouco é que lle añade moito á novela e para min é unha especie de cliché cinematográfico que se añade a esta película de tiburóns para que teña todos os clichés cinematográficos posibles. O libro ten unha das cousas que menos me gusta, que é unha liña argumental innecesaria en torno a muller do personaxe protagonista que contrata un detective para, bueno, levar a cabo temas de divorcio e tal. Bueno, unha cousa super absurda que non me dá conta. Pai, os peixes! Filho, não se preocupe. Perfeito. No libro, o tiburón que chega á superficie está embarazada, algo que nos resultaría moi chocante se non houbéramos visto Tiburón 3, onde hai dous tiburóns e se xoga con isto de tiburón madre e tal. A forma de matar o megalodón final tamén cambia no libro, pois é asesinado dende dentro por un personaxe que foi tragado, algo que despois veríamos en Xarnado. Pero como Xarnado xa vimos, pois refixeron a película con que lle fixeron unha ferida ao tiburón e veñen moitos tiburóns pequeniños a comelo. A ver, ao igual que Parque Xurásico é unha novela difícil de adaptar, porque hai moito, digamos, texto científico ou pseudocientífico destas novelas que son ciencia ficción collendo datos de enciclopedia e facer un monólogo explicatorio de como científicamente se consiguen as cousas, pois resulta aburrido e parece que lle estás chamando ao espectador tonto. Pero, por favor, que coman máis personas, porque fomos ver un tiburón xigante comendo personas e se non comen suficientes personas vou aburrir e vou pensar que esta película é unha puta mierda. Así que, por favor, máis alimentación.
A primeira norma da corte do director é darlle like. A segunda norma da corte do director é suscribirse. A terceira norma da corte do director é comentar algo se che molou, e se non, pois nada.